Os veciños de Aguiño manifestaranse para que se cubran as prazas de médico do centro de saúde. O 31 de xaneiro concentraranse ante o Sergas nunha visita na que levarán agasallos ao conselleiro de Sanidade. O Salón de Actos da Casa do Mar de Aguiño encheuse onte de veciños e de representantes da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza que acudiron a unha xuntanza para afondar na situación que está a vivir o centro de saúde da parroquia ribeirense. O salón estivo cheo e os asistentes definiron os seus próximos movementos para seguir reclamando que se cubran as dúas prazas de médico do ambulatorio. A primeira sería este venres, en lugar de facer aquí a concentración, farase no Concello de Ribeira, ca entrega de firmas que se recolleron, que están en torno, faltan os últimos cómputos cas que chegaron, pero están en 2.300, 2.500 por aí, porque hai moitos papeles incompletos e hai que facer o recómputo completo para entregalo, e iso sería este venres. O seguinte venres, a concentración será aquí, como sempre, todos os días ás 12, en 15 días, o 31 de xaneiro, farase unha concentración diante dos Sergas, na que se entregarán uns bonitos regalos para o conselleiro. Concentración para a que está prevista fretar autobuses e que a xente se poida asistir. Os venres 7 e 14 de febreiro manteránse as concentracións ante o Centro de Saúde de Aguiño. O 15 de febreiro, ás 17 horas, está previsto facer unha manifestación por todo Aguiño, onde se seguirá reclamando a cobertura ao 100% das plazas médicas daqui do centro de Aguiño. Quen lamenta que ata o momento seguen sen ter resposta aos escritos mandados á Consellería de Sanidade. E nada, temos que seguir cas protestas e onte en asamblea se chegaron a esas decisións cos veciños. Uns veciños que de novo amosaron unha gran unidade para contar cunha sanidade de calidade. Estamos todos unidos e vamos a ir hasta as últimas consecuencias. Aparte vamos a facer como unhas pancartas que vamos a intentar papelar todo o Aguiño, queremos médicos 100%, e vamos a xuntarnos un día para facelas, e despois facer a manifestación cortando as calles principales, para que a ver se así se dan conta. E vamos a ir alá, como dixo Xosé Manuel, para entregarlle un regalo moi bonito ao concelleiro, a ver que é o que nos responde. Afirma que non se van a dar por vencidos nesta loita. Estás toda unha vida traballando para ter unha xubilación. Chega o día da xubilación para vivires tranquilo e chegaste que te tes que poñer dos nervios porque non tes médicos. En vez de vivir tranquilo, vives en ascuas, porque non tes o que ti luchastes para telo, para ter o teu dereito que cho quiten. En eso non estamos conformes. Se vamos a loitar, a clínica non van a cerrar, que non vamos a deixar cerrala. Témolo claro, vamos a ir a donde faja falta, como se fai falta ir a Madrid. Este venres a concentración trasladase á Casa do Concello de Ribeira, o antigo auditorio, onde se entregarán por rexistro as máis de 2.000 firmas recollidas.